A soprano Esperanza Mara compartirá escenario co músico Tai, especialista en beatbox, DJ Mil e dous bailaríns de vella escola no peche do Ópera Break, que chegará a Ribeira o próximo 5 de setembro. É un espectáculo que mestura ópera, break, beatbox e disc jockey nunha única función de gran calidade artística que brota da conexión da soprano Esperanza Mara e os artistas do colectivo Vella Escola. A Esperanza Mara, a soprano, que vai cantar, arias tan coñecidas como a Casta Diva ou a Habanera de Carme, pero tamén Negra Sombra, e todo isto tendo a Tai, o mozo este que canta beatbox, que fai beatbox tan ben, está sempre vestena Tai, teno por detrás, Esperanza Mara todo o tempo. E ao tempo que están tamén dous mozos de vella escola, do colectivo, que son tan recoñecidos tamén na zona, bailando breakdance, acompañando a Tai e a Esperanza Mara no seu facer. E quen lle pon o envolvemento global é o DJ Mil. A Praza da Porta do Sol acollerá este espectáculo a partir das 9 da noite, acompañado dun xogo de luces que porá o mellor broche ao ciclo que forma parte do programa Falaredes da Rede de Dinamización Lingüística.